Miguel Tellado destacou que os populares galegos presentarán unha moción para defender a nosa autonomía fiscal en todos os concellos de Galicia. Defenderemos a legalidade vixente e non deixaremos que nos impoñan subidas fiscais disfrazadas de presuntas armonizacións como pretende o goberno socialista. Nin dende a Moncloa, nin moito menos dende a Generalitat de Cataluña. Así mesmo, demandou transparencia e obxectividade nos criterios de reparto dos fondos europeos, amosando a súa preocupación polo sectarismo e escurantismo do Executivo Central. E dende a Moncloa o que pensan é centralizar absolutamente ese reparto, centralizalo e politizalo. Centralizalo a través dunha comisión integrada únicamente por Pedro Sánchez e polos seus ministros. Polo tanto, nin expertos económicos de ningunha clase, nin representantes da sociedade civil. Unha comisión exclusivamente política para adoptar un reparto de fondos exclusivamente político. O secretario xeral lamentou que, logo dos nefastos presupostos xerais do Estado, Sánchez continúe traizoando a comunidade ante un PSDG que aplaude e un bloque nacionalista galego que segue sendo o socio indispensable dos socialistas.